O ollo. A prolongación do cerebro é a súa ferramenta principal para a observación do mundo exterior. Descomposta para que a transmitan os nervios ópticos, a imaxe percibida verase materializada no cerebro. Ola, eu son a luz, en fin, todos nós, vale. Si, son un fotón, a unidade de luz. Unha auténtica dor de cabeza para os científicos. É que son especial. O que o logre comprender será moi listo, porque ademais transporto enerxía. Claro que quen di luz di enerxía. Iso é algo que non podemos esquecer, porque agora aí ven un bonito electrón. Ele é un corpúsculo de electricidade e eu de luz. Vouno excitar un pouco. Esperade. Un electrón que está excitado está cheo de enerxía. Divertido, non? Estou reflexionando. Expreseime mal. Quero dicir que me reflicto. Querédelo ver? Vaya, en fin, en calquera caso, é por isto que todo o que toco é visible para vos. É máis importante. Si, son o máis rápido do mundo. Mirade. Que? Non está mal, E iso non é nada. 300.000 kilómetros por segundo. Imaginade cantas voltas á Terra son. Esa é a miña velocidade de cruceiro. Quen me supera? Ninguén, non, ninguén. Veña, un aplauso. Aí sí que vos pillei, E non podo marchar así sen presentarvos os outros. Os fotóns somos innumerables. A nosa calor, a nosa luz, son a fonte de toda a vida. Sen nós, o voso mundo sería un deserto, un planeta morto, como a tantos outros. E sería gris, porque nós tamén lle damos cor. Mamá, ven ver que fermosa é a bolboreta. Dime, mamá, por que teñen cores tan fermosas? Decátaste, nin sequera nos ven. Iso sorpréndeme. Mira. Víchelo agora, mesmo lle podería tocar. Dígocho de veras, é incrible, incrible. Pero o que ven somos nós, mesmo digo que só nos ven a nós. Imaxe borrosa. Ollo mal axustado para a distancia do obxecto que mira. Dar instruccións aos músculos ciliares para revisar a tensión do cristalino. E dar tamén ordes aos músculos internos e externos para xirar o ollo lateralmente medio grao á dereita. Estes tolos da estrada están para que os encerren. A que esperan para encerralos? Estes tolos da estrada están para que os encerren. Non sei a que esperan para encerralos. Ai, pero non pode ser.
logo, non sería cousa de soprarlle un pouco ao que vexo. Dubido que sexa do músculo ciliar porque é o noso raio. Xefe, Non facemos espere. outra cousa, e de veras que isto non dá para descansar, créeme. Podo falar? Que máis? O único que escoitamos é a ti. Non paga a pena que corra como un tolo. O noso choio non dá para descansar tampouco, e non temos axuda, e mentres perdemos o tempo discutindo arriba ven problemas. Boa adaptación da tensión do cristalino. Músculo ciliar, tracción, forza 5. Vale. E faga o favor de seguir as instruccións que aquí se inclúen. Veña, amigos, hai que ir andando. Pero a ver, que pasa agora? Que están argallando? Medio grau á dereita para os músculos internos e externos dereitos, pero iso xa lle lo transmitimos, non si? Todo o mundo á dereita ten un lixeiro erro de percepción. Ai, rectificación. A ver, axuste do campo de visión, músculos internos e externos dereitos, 1/10 de grau á esquerda. Á esquerda. Claro que non estaría mal saber que queren, non? Veña, 1/10 de grau á esquerda. Executade. Toma, colle isto, a miña xornada xa rematou, adeus. Non, pero isto non pode ser, ou non biche la hora que é. E todo este chollo? Xa non é problema meu. Moi ben. E logo, mestre, vai todo ben. Cun sol fermoso como este só pode ir ben. Pero eu non vexo os carotenos, pois fixo que nos van facer falta Ai. neste sector. Ah, aí veñen. Ai, xente nova, sempre están igual. Cal son eses? Para que serven? E logo ti non coñeces as vitaminas. Ai, as vitaminas, sen elas, o noso mundo non sería como é. Sonche a forza, a alegría, a saúde, a lixeireza. Que bonitos! Son como as cores dunha bolboreta. Isto non é normal. Estas partículas atravesannos e non sentimos nada. E agora para onde van? Pois pasan, reflicten as imaxes do mundo exterior, as formas, as cores. Mestre, onde van esas formas a esas cores? Claro, para onde van? Pois van para moi lonxe, ata un sitio que se chama o fondo do ollo. E ali, precisamente, van recibir a mensaxe que teñen que transmitir.
Os fotóns que transportan as ondas baten contra o tecido que cobre o fondo do ollo ao que chamamos a retina. Ali hai millóns e millóns de células nerviosas receptoras, os conos e os bastóns. Quedou claro? Sí. A ver, vou volver a empezar. Sí. Un raio bate na retina. A información refríctese e despois transmítese. Os neurotransmisores aseguran a remuda. Despois, a información vai correndo de célula en célula. Así ata que o cerebro estea informado. A parte do cerebro oposta ao ollo que a percibe. E por iso se di que o cerebro esquerdo ve á dereita e que o cerebro dereito á esquerda. É curioso, verdade? Dime, mamá, como fan os meus ollos para ver a bolboreta? Non son os teus ollos, cariño, o que a ve é o teu cerebro. E logo o meu cerebro ten ollos. Poderíase dicir así? Pero explícamo, mamá, a ver, como fai o cerebro para ver? Dimo, quero saber como fai iso o cerebro, mamá. ¡Qué bonita! Quero saber como fai o cerebro para ver. Que ven facer aquí ese dai? Non imos molestalo, xefe, por iso, ou? Non, ou non ves que está moi ocupado? Por que ninguén me quere dicir nada? Que pasa? Que é o que pasa? Quero saber como fai o cerebro para ver. Saber como fai, Pois mira, é un misterio, é unha maravilla, é moi complicado. Este neno ten razón en querer saber. Pequecho, ven aquí, que vou intentar explicarcho. Está moi ben querer saber, moi ben. Saber é coñecer, e ver xa é saber. Mira este trebello, segundo ti, que é? É unha flecha. A ver, é unha flecha que se estira e se encolle. E xa viras outras como esta? A verdade é que non. Ah, agora é un catavento. Vese ben claro que xira. Moi ben. Decataches de pequeno. Foi o teu cerebro o que recoñeceu o catavento, non foron os teus ollos. A ver logo. E agora? Pois é un sol, está claro. Está claro. Non é xusto, agora é unha laranxa. Pero o certo é que non cambiou nada. Mira ben. Isto é trampa. Agora resulta que é unha flor. Pódesme dicir que é agora? Sabes que varía, non? Depende do que vai recordando o teu cerebro. Segundo o que estea pasando, o que ves non é necesariamente o que percibe. Toma, que ben a mereces. E logo eu? Ui, a tempo. Fíxate tamén no importante que é a interpretación. Vaso ou cara. Hai que escoller. Os ollos reciben, transmiten a mensaxe e o cerebro é o que ten que decidir. Ademais, os ollos non ven sempre a mesma cousa nin da mesma maneira. A ver, mira ben o teu polgar dereito diante de ti. Agora pecha un ollo. O outro, volve a empezar. Parece que se move. É certo, móvese, mestre, móvese. Vese ben a diferenza, o relevo, a Oi, distancia... Oi! Ai! É certo!
cabe dúbida, de veras, vai ben. Teño que volver xa. Mamá vaise preocupar e seguro que xa teño o almorzo feito. Aprendín moito grazas a vostede, mestre. Grazas por todo. Que facías, Pedriño? Busqueite por todos os lados. Ah, nada, mamá, comín unha laranxa. Pero onde? Oh! Oh! Pedriño, teño unha sorpresa para ti, meu neno. E que é, mamá? Dimo axiña, que é, que é? Adiviña? Unha pelota, caramelos, un xoguete. Non atinaches. A ver, agora pecha os ollos moi forte, non podes mirar. Veña, xa os podes abrir. Oh! Un cadeliño! Que riquiño é! É para min! Oh, grazas, mamá, grazas. Pero cuidado, Pedriño, un cadelo non é un xoguete. É unha responsabilidade. Teslle que aprender a ser limpo e a obedecerche. Veña, agora tes que ir para a escola. Prende-o ben e despois facémoslle unha casiña. Sí, mamá, que regordiño é. Voulle chamar Gordecho. Pórtate ben, teño que ir á escola. Despois fagoche unha casiña. Gordecho, acaeche moi ben. Mamá, o meu cadeliño marchou. Marchou, ese o atropelou un coche, ese non o encontramos nunca máis. A ver, calma, é moi pequeno, non poido ir moi lonxe. Sí, as lágrimas son a expresión da tristeza. Oh, Gordecho, mamá, mira, volveu. Non ves? Non había motivo para alarmarse. Xa o sabía eu, Pedriño, non podía andar moi lonxe. Pero as lágrimas tamén poden expresar felicidade. Ademais, as lágrimas son indispensables para o bo funcionamento dos ollos. Excelente, pero falta algo nestas reservas de lágrimas. Engadan sales minerais. Ei, esperad un minuto. Tedes sal común. Fame falta 6 racións. Ui. Moi ben, podedes verter unhas lágrimas para asegurar a lubricación do ollo. Irritación do ollo. Aumentar a secreción de lágrimas e non se esquezan de engadir enzimas antimicrobianas. Oh. Que boa está, sí, está moi boa. Nada igual para refrescarse despois dunha carreira. Fágame o favor. Está estritamente prohibido bañarse. Vai contaminar as lágrimas. Sáiame dai de contado.
Veña, veña, volva para aquí de seguida. Ou quere que o vayamos pescar e lle poñamos unha multa? É que non podo, non sei nadar, non dou saído. Non pode ser, que inconsciencia. Xa me trouxeron uns salvavidas. Cuidado! Que isto che sirva de lección. A reserva de lágrimas non é un baño público. Xa o deberías saber. Esterilización absoluta. Veña, volve ao teu traballo. Non chai cousa mellor que un baño. Avísanme de que o ollo está irritado. Pídennos que actuemos. Fagan aumentar o fluxo. Chamen rapidamente as enzimas limpadoras, as lisocimas. Aquí estamos, sempre listas. Ai, xa chegastes, as limpadoras de baldosas. Nós non somos limpadoras de baldosas, somos técnicas experimentadas que operan na superficie do ollo e chamámonos lisocimas. Vale, vale, só era unha broma. Veña, auga, que nos facedes falta. O recuncho do ollo. Hai que ir ao recuncho. Parece que hai risco de conxuntivite viral. Veña, colled as vasoiras. Vide ver. Hai algo sospeitoso aí arriba onde a conxuntiva. Recoiro, xa nos viron, estas enzimas son perigosas. Sálvese quen poida, cada un que mire por si. Ide pasando mentres eu vixío a retagarda. Son virus, xa mo parecía. Adianta, amigos, sen piedade. Veña, penso que agora podemos pasar. Non ides escapar. Veña, fora daqui. Tes os ollos moi colorados. Cantas veces che teño dito que non fregue os ollos coas mans loxadas? Non ves que podes coller unha conxuntivite? Voici la vie, la belle vie qui s'écoule sereine. Relevons le défi d'en faire rime à la joie. La vie.